Para explicarvos o que tendes que facer neste primeiro borrador do traballo, vou usar uns datos que vos puxo no foro como exemplo. Entonces, para facer un análisis estadística, tendes que empezar primeiro cargando os datos, pero observando como son. Estas son as variables. Despois seguirá tabuas para ver como se agrupan, gráficas para empezar a ver as súas propiedades e cálculo de parámetros para confirmar o que se ve nas gráficas. O proposto no exemplo do foro era analizar o precio e ver se existían diferencias entre as distintas cores de diamantes e algunha outra posibilidad de que se me ocurrese. Por exemplo, analizar o nivel de claridade, o sea, o precio en relación con o nivel de claridade. Entonces comenzarei coas tabuas. Bueno, preparo o código. Empezo a facer os cálculos. Primeiro, a táboa para as cores. Podes facer unha táboa como é a corriente, posto que é un atributo. Aí podemos ver como unha das cores é escasa, só ten 3 diamantes, mentes que as cores F, G e H son as máis abundantes, e as E e I quedan unha zona intermedia. Para facer unha táboa de prezos necesitaríamos agrupalo en intervalos. Entón, en vez de facelo directamente, vou calcular os extremos dos intervalos e as súas frecuencias usando un histograma. Teño aquí os extremos dos intervalos 0, 2000, 2000, 4000, etc. e as diferentes frecuencias. Podese comprobar tamén ese mismo reparto observando o histograma. Vese que entre 0 e 2000 é onde está agrupado a maior cantidade de diamantes, na zona barata, exactamente 41. Despois, nas seguintes, da 17 e 14, vaise reduciendo un pouco o precio, pero se unha reducción rápida, 8 ou 9 sigue, e nos 4 últimos precios, o sea, a partir de 10.000, o número de diamantes é moi pequeno, hai moi poucos diamantes caros en relación cos demais. Entonces, se analizamos a tabla e se empezamos a analizar unha gráfica. Máis gráficas que se poden analizar. Un diagrama de caixas. Aquí o que aporta é cando ese hai valores atípicos. Vemos que hai 3 diamantes que son extremamente caros en comparación co conxunto. E vese que o 75% dos diamantes está por debaixo desta zona. En realidad, a pesar de ver un grupo que se apartan, vese unha certa homoxenidade no conxunto dos precios. Non son moitos, bueno, vese aquí, non son moitos os que se apartan do conxunto dos precios dos diamantes. Outra forma de velo. E con a densidade. Volvemos a ver o mismo. Un gran grupo de diamantes nesta zona, outra nunha zona cercana, e un terceiro por aquí. O que provoca que o que se ve na densidade, o gran grupo de precios de diamantes están, digamos, hasta 7.500. Síguese mantendo hasta sobre 10.000, pero a partir de aí o número de diamantes por encima dese precio é máis extraño. O sea, é máis reducido. Ben, isto é un análise global. O que interesaba na pregunta é analizar estas mesmas características, pero separadas por distintas cores. Xa vimos na tabua que, por exemplo, o acorde só eran 3 diamantes.
Entonces, obsérvase que si separamos los precios por cores, es estos diamantes fan que acorde apareza más cara que las demás, o sea, claramente apartada. Vese también los dos grupos que antes mencioné. Un deles, o más numeroso, provoca máximos en la mayoría de los tipos de cores en esta zona. Como excepción, los diamantes de tipo H y los diamantes de tipo E. Los de tipo E porque es un máximo más homogéneo en una zona grande, y los de tipo H porque son los que se concentran en este grupo de precios, los que son un poco más caros que os que a mayoría, pero sin llegar a nivel de acorde. Vale, cálculos: o precio medio, 14.250 dólares, a mediana un poco menor, eso es porque hay valores muy extremos a derecha, los cuartiles, o 75%, está por debajo de 5.894 dólares, a desviación típica, e o coeficiente de variación de Pearson. Digamos que es alto, pero sin que a media deje de ser representativa. No supera un. Ahora, los mismos cálculos, pero por cores. A media, ¿qué se ve? Claramente, acorde, somos más caros. Aquellos tres diamantes que se apartan la gráfica de los demás. As cores C, este, después ya M es homogéneo, F e I, F e I, y finalmente H e G, los que tienen las medias más baratas. Homogeneidad en los precios, coeficientes de variación de Pearson. Los más homogéneos son los de tipo D, también eran menos. En casi todas las cores, o coeficiente de variación es semejante, 0,88. Solo cambian un poco las cores de tipo H, que es, digamos, tienden a ser un poco más homogéneas que las demás, que son precisamente las que tienen o sea, un máximo o número en los precios alrededor de los 4.000, que se aparta un poco del comportamiento general. Bien, esto es el análisis de las cores. De ahí iría desanotando y quedando a buscar las cosas que vos parecen interesantes. Para hacerlo con claridad, pues refaríamos los cálculos. En este caso únicamente para cálculos y gráficas en las que aparecen a claridad. Por ejemplo, a tabua. Vale. Hay cantidades parecidas de los dos diamantes, un poco más de calidad de tipo VVS1. El precio ya lo tenemos representado. Entonces veamos la densidad, pero separada por calidades. Solo había dos. Y aquí sí que se ve una diferencia bastante grande. El tipo de calidad de IF es sobre todo diamantes más baratos. No, VVS1 también hay baratos, pero está más extendido o su precio. Hay bastantes más variaciones. Mientras que el precio medio o mediano estará en torno a los 5.000 dólares. Bien, con diagrama de caixa también se ve que os
diamantes VVS1 tenden a ser máis caros. Digamos que se isto é 75% dos diamantes tipo IF, están a altura solo do 25% dos de VVS1, o cal implica unha gran diferencia de precios. Eso non quita para que existan tamén diamantes tipo IF caros. O que pasa que son algúns atípicos e son apenas un 25% dos que entrarían uns niveles comparables de precios con VVS1. En nivel de medias e de parámetros, claramente, media máis cara para VVS1. Podemos facer unha cousa, ver os medianas e cuartiles. E ir comparando. Terceiro cuartil de IF é menos o que se ve aquí na gráfica que o primeiro cuartil de VVS1. Os diamantes deste tipo suelen ser máis caros que os de IF, con excepcións, pero é a tendencia. Homoxeneidade, coeficiente de variación. Aquí curiosamente aparece unha sorpresa. O coeficiente de variación mide máis dispersión para os de tipo IF. Se usásemos simplemente a desviación típica, vese unha dispersión homoxénea. Curiosamente, o coeficiente de variación é maior en IF. Por que? Posiblemente polo conxunto de datos que se apartan e por un pouco pola súa estrutura. Casi todos os datos, casi todos os precios de IF son cercanos ou parecidos, están nunha zona moi reducida, pero os que se apartan en comparación apartanse moito máis do que ocorre nos VVS, que están máis extendidos, realmente son menos homoxéneos, pero neste caso o coeficiente de variación non informa realmente do que nos interesa a nos como dispersión. Entón, podemos decir que se ve máis dispersión na claridade de VVS1 que a desviación típica que a confirma. Se ven, non hai unha gran diferencia, e o feito de que os precios de IF estean na súa gran maioría cercanos a 1000 fai que o coeficiente de variación de Pearson apareza moito máis alto en IF que en VVS1. Ben, anotaría desde aquí o que considerades importante e entregaríadelo como borrador.